Alumeado, non digas alumeado. Isto é unha traducción literal de alumbrado en castelán. De alumbrar, alumear e de alumbrado, alumeado. Pois non pode ser así. Imos por partes. Tanto alumar como alumear son verbos correctos, pero o seu sustantivo non é alumeado, senón alumeamento, alumamento ou, como non, iluminación. Os veciños pediron que se arranxe o alumeamento público, o alumamento ou a iluminación pública. Veña, que non gusta nada. Non fai falta ser un iluminado para falar ben. Apuntamento lusófono. En portugués, sí. En portugués, a expresión máis empregada é iluminação pública. Din iluminar e alumiar, con i. Pero alucina, o verbo alumbrar sí que se considera correcto, cando en galego é un castelanismo que non está admitido. Dígocho eu!